Bo día a todos, é unha honra para min estar cá en... Pois non saí da terra, porque esta é a capital do bello reino da Galiza. Entón... Non saí da terra. Pedirme amablemente que viñera cá a falar do anarcocapitalismo. A ver, vou pedirme unha conferencia sobre unha frase que dixen eu fai moitos anos na Guatemala que sintetiza moi ben este tipo de cosas. Vou falar de traballo, de poupanza e de capitalismo e de religión. Porque sin eles non há. Sin religión non há capitalismo nin este tipo de avances. Eso podemos discutirlo despois, porque isto é o que chaman os académicos a guerra académica dos 100 anos. Porque levamos 100 anos discutindo o papel que xoga a religión no capitalismo. Eu, obviamente, penso que a religión é moito importante na origen do capitalismo. Entón, deixarei para o final. Primeiro vou falar do traballo. Por que falo do anarcocapitalismo? O vello Rothbard dicía que o verdadeiro capitalismo é o anarquismo, e o verdadeiro anarquismo é o capitalismo. E isto é bom para comenzar, e isto é moi difícil de comentar. Pero primeiro quero empezar que é o que fundamenta ou que explica o capitalismo ou como funciona unha sociedade capitalista. O primeiro é o traballo. O traballo é o principal, o traballo é o uso da enerxía humana para transformar materia. Ora, o logro do capitalismo é conseguir a forza de traballo máis evoluída, máis avanzada, máis poderosa que coñece nos tempos. Cambiou tamén o concepto de traballo. Podemos facer como fixo o Ataturk, ali en Turquía. Vou coller o código de comercio da Suiza e vou no coller na Turquía. Pois o código de comercio na Turquía é pouco pasou. Os turcos quedaron como eras e non se fixeron en Suiza. Non basta simplemente con cambiar as normas. Non basta con cambiar as leis. Non basta con... Vou facer o país máis capitalista da terra. Vou facer un Portugal libertario. E mañá collemos un libro de Rothbard ou de Hopper e aplicamos lá en Portugal. Non é así. Primeiro hai que ter unha populación traballadora. Podemos... primeiro, tenemos o código máis libertario da terra. O país é un país cheo de preguiçeiros, de bébedos, de viciados en droga. Pois pouco o capitalismo vai sair de aí. Se a xente non traballa a serio, se a xente non é puntual, se a xente non fai ben as cousas, por moito capitalismo que teñamos, por moitas leis libertarias que teñamos, por moitos códigos da natureza que teñamos, pouco capitalismo vai sair de aí. Entón, o primeiro que facer é conseguir que a xente sexa traballadora. E isto foi un grande logro do capitalismo. O capitalismo quase sempre foi unha maldición, e culturalmente unha maldición. Pouco a pouco se foise abandonando, e xa no século XVII, pois o traballo comezou a ser ben visto, e considerábase que era unha obriga das persoas traballar, e non traballar ben, que eran épocas. Despois, pouco a pouco, foise abandonando os valores do traballo. Sobre todo, finais do século XIX, principios do século XX, empezou a ser o traballo como unha maldición, empezaron a aparecer traballos que criticaban o traballo, por exemplo, o traballo do xénero de Karl Marx, o Paul Lafargue, o direito á preguiza. Chámase ese libro. Por certo, que di que os galegos somos, que somos galegos, saben que dicía que había 7 razas malditas na terra que gostaban de traballar, non sei se coñecen o libro. Os chineses, os pomeranios na Alemanha, os auvernios na Franza, os escoceses e os galegos. E que era unha raza maldita que gostaba de traballar. Non que traballara máis, senón que gostaba de ir ao traballo. Pero se non temos unha populación así, que sea traballadora, que sea seria, se queramos as 8 é as 8. Cuáles son os problemas da falta de puntualidade? Pois que descoordinan os procesos productivos. Por exemplo, imaginen que nun avión un avión non chega a tempo e perden o seguinte voo. Ou que lle perden a mala. Ou que non chega o camión cos fornecementos unha hora despois do feche. Pois ala vai o mellor 2 ou 3 días perdidos se encuadran nun fin de semana. A puntualidade
É un factor vital porque coordina os factores productivos, pero os que son puntuais non son as cousas, os que son puntuais son as persoas, que tienen que estar ali ás 8, traballar ben, e formarse no traballo e intentar facer as cousas mellores, e non só traballar e estar no sitio, e pôr enerxía no traballo, e sobre todo intentar facer as cousas mellor, intentar todo o día aprender, etc. Pero que pasa? Que nos están a dicir a todo o día? Primeiro, que o traballo é unha exploración. Que? O sea, que o patrón rouba, o precio rouba e o traballador rouba unha plusvalía. Non nos digas, despois ten que alienar, que vamos ali, que non se apan do proceso productivo, e que estamos alienados, e perdendo, etc. Claro, tamén, ademais que o traballo é como unha especie de maldición, como se di ahora en España, que hai que vivir, e vivir é fora do traballo. Se vamos a un sitio a traballar, a que nos rouben, a morrer ali, a ser explorados, a ser alienados, quen quería traballar? Están dicindo en vez de dicir, non, traballo unha cousa boa, aproveita a súa enerxía a facer cousas úteis, coñece xente, se forma, fai relaxóns, os problemas que ten as persoas desempregadas, que perden o contacto co mundo laboral, perden os contactos, a forma de traballar, non se adecúan aos novos tempos. Que pasan 2, 3 anos fora do traballo é moi difícil voltar porque perdemos moita información. Entón é importante traballar, fanse relaxóns, fanse amizades, fanse moitas cosas porque ten algo de malo. A mellor está todo o día deitado a xogar a ver TikTok. E bueno, pues algo productivo, que qual é o daño de eso? Pero porque ten algo de malo. Entón, esa é unha cultura que hai que volver a instalar. É un pobo, por moi capitalista, liberal, libertario, anarcocapitalista que sexa, se non ten unha poboación traballadora que faga as cousas, que vaya ali a traballar. Porque conformar un traballador moderno levou moito tempo. Explica un vello marxista, nun libro eu gosto moito dele, que se chama A formación da clase obreira en Inglaterra. O traballador moderno é unha xoia, e hai que cuidarla. Non podemos, digamos, estragala. Por qué? Porque antes a xente, pois, primeiro, non tiña puntualidade, non chegaba a hora, tiña moitos días feriados, moitos santos e moitas cosas, eran moitos días feriados, e despois non se traballaba, eran pouco cumplidores. Ou iban deixando, amanhã se farei, hoxe non podo, ese tipo de cousas, de disciplina, hubo que las corrixindo, a través da educación, a través da formación, a través incluso da religión, foron conseguindo unha populación obrera que é a xoia do noso tempo, unha populación traballadora que traballa, está formada, está educada, que fai as cousas ben, que normalmente é seria, é cumplidora, cumpre cos tratos. Eso é unha xoia, eso non se pode perder, non podemos voltar a como éramos antes, aquela desfeita toda. Entón, eso é o primeiro que hai que ter, traballo, e valorar o traballo e explicar o traballo, non ver o traballo como unha máquina, porque incluso o propio Mises a veces, non, o traballo é unha especie de sutilidade, como día, non unha desutilidade. Non, o traballo non ten por ser unha desutilidade. Hai moita xente que pasa pelo traballo. O sea, hai traballos que son cousas boas, porque ten de malo traballar. Estamos todo o día, temos menos xornada, redução de xornada. Xornada de 25 horas, como tienen os sindicatos. Claro, está moi ben, e para facer o qué? Para facer o qué? Digo, xa non vamos a estudar a obra de Mises a saída. Non? Creo que foi a Kellogg's, a compañía Kellogg's, os cereais de pequeno almorzo, non? Que foi a primeira que fixo unha xornada reducida, pero foron os obreiros que quixeron xornada de antes, non aguantaban, porque ao final, claro, iban á taberna, iban a beber, iban a gastar, non aproveitaban o tempo, preferían estar traballando, consideraban incluso máis sano, que tanto lecer, non? Isto non quer dizer que o lecer sea necesariamente mal, para facer que? Porque a pregunta é, temos máis tempo para facer que? Se para facer cousas boas, pois pode ser, hai que discutir primeiro para facer que, e segundo, porque non necesariamente estar no traballo en tempo perdido, estragado, ou de perder o tempo, perder a vida nel, non, estás facendo cousas para os demais e para ti tamén, porque na por riba pagan normalmente, non? E produces cousas, produces ben, satisfaz, deixa xente satisfeita,
Vía este carro, como os obreiros de antes, vía este carro, fixeno eu. Digo que en Vigo hai a fábrica de Estelantis que fai carro. Bueno, moitos obreiros este carro fixémoslo nós. Estamos con orgullo. Ou esta casa fixémola nós, aunque non sea a súa, fixémola nós. Este carro fixémola nós. Eso xa non o vai, tampouco. Pues, que ten de malo ese? Pues, aquel señor estaba contento de ter feito aquel carro que servía de utilidade a unha familia e daba moito servizo. Qual é o problema deso? Pues, pero estamos sempre en unha crítica sistemática ao traballo, de un infame Black, todos estes autores modernos que critican cada vez máis abertamente. Xa non critican a hora de traballo, critican o propio traballo. Cando dicen, non, que reducir a xornada, non, xa critican o traballo, como cousas que é un invento terrible. Cando gastan moito traballo facer o libro para difundir. Pois o primeiro é o traballo, o primeiro que temos que ter en conta, sin traballo humano non hai riqueza nin capitalismo, sea cualquier sistema. Primeiro, por eso poño primeiro o traballo. Segundo é a poupanza. Poupanza é tamén outros grandes logros humanos. A poupanza moitas veces se discute, e eu creo que é bastante antinatural. Mira o que estou a dizer. A poupanza aparece normalmente en sociedades moi frías que necesitan prever para o futuro, que necesitan, por exemplo, poupar millo ou semente ou para a colleita seguinte, ou que precisan prever un pouco a longo prazo. Pero o normal é ganar, gastar, ganar, gastar, ganar, gastar. Eso é normal. Eso é, como dicían os vellos da miña zona, Cristo ganado, Cristo papado. Cristo é unha moeda, así que dicían antes, chamaba así, na miña zona, non? Pues, así como ganaba con Cristo, gastaba con Cristo. Iso era moi común. Pues, como aparece a poupanza? A poupanza implica, basicamente, unha represión de un mesmo. Basicamente, unha represión do propio corpo. Decir, che, quieto, teño 20 euros, vamos gastar un bolo. Quieto! Non, teño 20 euros, vou comprar un brinquedo. Quieto, rapaz! Quieto, neno! Guarda! Poupa! Acumula! Non? Esta é a clave, pero requiere unha represión moi grande do propio corpo. Por eso eu a refiro moitas veces a religión, porque a religión que nos ensina? Que nos a coñezo eu que é católica. Non? Nos ensenya a cumprir os mandamentos e os mandamentos son a represión dos instintos. O vello Freud, ao final da súa vida, xa arrepentido do que dixera, arrepentido dos seus pecados, arrepentido do que dixera nos seus libros, e creo nos últimos libros dele, no Malestar na Cultura, o Malestar na Civilización e outros, dixe unha frase que, mira, a civilización é a represión do instinto. A civilización é a represión do instinto, non a libertación do instinto. O que pasa que os seus discípulos, Marcus, Henry, tomaron o primeiro Freud, entón, claro, ele falaba daquela da represión como unha cousa mala, pero ao final arrepentido, dixo, mira, que sin represión do instinto non hai civilización. E as religións ensinan a civilizar os instintos, a reprimir os instintos, entender o instinto de ganar e de gastar. Temos que aprender a forrar, a poupar, perdón, a acumular para ter para o día de mañana. A poupanza é unha cousa. Pero repito que non é natural, porque hai cousas que depois cando falo do capitalismo diré. A poupanza é unha cousa boa. Porque poupar implica moitas cousas. Implica, primeiro, cálculo. Saber calcular. A ver, teño estas necesidades, teño estes gastos, vou calcular, vou a ver como podo facer para vivir con menos do que gano. Poupar implica, basicamente, vivir con menos do que un ingreso. É basicamente iso. E hai culturas de todo isto. Por exemplo, os chineses de media poupan a metade do que ganan. A metade. É cultural. Teñen, a máis, compiten culturalmente a ver quen poupa máis. Non a ver quen gasta máis. Non é unha competencia como a nosa, a ver quen exhibe máis bens de status ou máis bens de prestixio dentro de máis. É unha cousa, competimos a ver quen é máis económico, etc. E iso, culturalmente, tamén foi un invento cultural e foi imponente. Eu lembro, cando era crianza, aqueles libros aqueles libros ou aquelas revistas, aqueles jornais para poupar, que se lían moito nas casas, pues, a cociña con sobras do día anterior, non? E moito grandes pratos de comida, como os callos, así son restos de sobras ou cousas así. Entón, como se ensinaba a cociñar con aquilo, como se ensinaba a reparar as cousas, aquelas codeiras
non aqueles zapateiros de antes, non? Que nos ensina. Eu defendo moito estas cousas porque disciplina. Non é porque xa sei que é máis barato, xa sei que me fixeron o cálculo alguna vez, non? É máis barato comprar un zapato novo que reparar o vello, sí. Máis barato. É máis barato comprar unha prenda de roupa nova que, sí, que reparar o vello, sí. Pero é disciplina. Porque eu son moi materialista. No senso estricto da palabra. Eu valoro os bens materiais. No sentido que meu carro vello é meu carro, le leva toda a vida conmigo, non o vou tirar, non o vou deitar ao lixo ora porque veña un carro novo con xa unhas 4 rodas, unha cousa así. É meu carro, levo moitos anos con meu carro e eu aprecio meu carro, eu aprecio a miña roupa, aprecio meus zapatos, os cuido, e aprecio cuidar, non os deito ao lixo a primeira de cambio, ainda que pode ser máis barato, se facer un cálculo monetario pode ser. Son as discusións que tiña Rob que Hack sobre estes temas. Pois que eu aprecio os bens. Entón, aprender a apreciar os bens. E ese é o verdadeiro materialismo. Que as cousas teñen valor, acompañando a vida, é a roupa que está no teu armario, son os zapatos que te levan, é o carro que te leva, son os teus lenzois, as túas cousas, son as túas cousas. Vale, que son as túas cousas, aprecias un pouco. Basta que estas, non sei se aquí chegou, estas japonesas que tiran cousas. Pero eu non gosto deso, digo, apreciar os bens, e esa é a primeira clave do aforro, as cousas que teño cuidalas, que duren, e aprecialas, é a forma de aforrar, porque senón entramos en fenómenos de consumismo, de cosas que non falarei deso. Pois, o aforro é simplemente privarse de consumir, e iso implica unha represión do propio instinto. E as sociedades no século XIX foron adquirindo estes valores, foron adquirindo estes principios, e volveron sociedades en todo o mundo occidental moi poupadoras e moi disciplinadas no gasto e moi calculadoras e todos tiñan unhas moedas aforradas e todos guardaban. Ese é o segundo, e aí temos, antes me ensinaban o libro de Samuel Smiles, ten, chama en español ahora aquí, poupanza, non sei se está traducido. Pero de eso se trata, de como ensinar, pues, él era un educador, foi un empresario moi grande, pero dedicou ao final da súa vida, o seu tempo, a súa fortuna, a intentar educar as clases traballadoras na poupanza. Ensinábanles, por exemplo, a capitalizar unha cervexa. Oye, ¿cuánto gasta o señor nunha cervexa? 2 euros ao día, tal, por cada día son 700 euros ao ano, a xuro composto tantos anos, dá que ao cabo de 40 anos ten esta suma de dinheiro. Ensinábanles así, para que miren que se o señor é pobre, se fai isto, xa non é pobre. Cando chegue a velhice, xa non é pobre, porque ten esta suma só nunha cervexa diaria. Iba explicando con exemplos así, creou os famosos bancos de peniques, que non eran bancos de grandes sumas de diñeiro, eran bancos de meter pequenas moedas, de forma que o traballador vira todos os días como a súa conta que traba, ainda que fora 1 euro, ainda que foran 2 a semana, pero todas as semanas viña a conta máis gorda. Ese era o principio, disciplinar a clase traballadora, disciplinar as persoas e crear esa cultura creou. E foi creando e a sempre ensinaban só financies as cousas que se pagan a si mesmas. O sea, pero non é mesmo financiar unha viaxe ou un banquete a crédito que financiar unha máquina de coser ou unha furgoneta. Unha máquina de coser págase a si propia. Unha furgoneta págase a si propia, pero unha viaxe non ben efímero. Ganache, gastache, ainda quedas debendo o que gastache. Ademais, queda unha experiencia, como diga agora. Unha experiencia, final, que son unhas moléculas, unhas neuronas no cerebro que se acordan daquela cousa. Pero a experiencia non dan de comer, a experiencia non fan cimento. Non fan azo, non fan cimento, non fan nada. Está ben, disfrutamos moito daquele momento. Vale moi ben, agora vamos comer con esa experiencia. Estas son as ideas que foron calando naquela época. A través, repito, dunha cultura popular fantástica, con un montón de libros de axuda, de aforro, que ainda siguen quedando algúns, ensinándoles a aforrar, a disciplina, combinado con unha moral religiosa moi estricta. Depois falarei desto. Requiere unha moral religiosa moi estricta que leva a non exhibir luxos, a non gastar, a non perder o dinheiro nesse tipo de facilidade. E iso foi creando, digamos, unha acumulación de capital. Esa cultura da aforro tamén se está a perder.
Lendo el Carter nos libros que falan desta Financing the American Dream, explica, por exemplo, como o Banco Central fixo por destruir todo isto. A Reserva Federal Americana comezou, de repente, a inundar con diñeiro barato os bancos. Os bancos que fixeron? Comezaron a prestar a xente en crédito ao consumo. 1000 veces maldito. En crédito ao consumo. A consumir bens. Que instauraron a para min perniciosa práctica de compre agora, pague depois. Porque antes os carros, a casa Ford, por exemplo, o señor quere un carro, moi ben, o carro costa $10.000, vale? O señor pon 100 euros o mes, cada mes, nunha conta, vai poupando, ao cabo de 4 anos, tengo sumados os juros, tengo carro. Pero ten que esperar 4 anos para ter o carro, ten que aforrar, axudado polos juros, sí, e o carro, 4 anos, no, agora compre, agora ten un carro, vamos para lá, saca o cartón de crédito, dan o crédito un instante, despois ten que pagar toda a vida o que comprou hoxe. Pero claro, aquelas formas de pago disciplinada. Quero un carro, teño que disciplinarme para comprar o carro, ou teño que disciplinarme para comprar unha ferramenta ou comprar calquera cosa. Claro, agora non, compre agora. Claro, pero eso leva tamén a un declinio, unha relaxación das costumes, unha relaxación da disciplina. Non, agora podo gastar aí. Está moi relacionado unha cosa con outra. Non é só o cambio económico, o cambio cultural. Elevamos a preferencia temporal e comezamos a vivir al día. Non hai problema nenhum. Eu mañá tiro do cartón de crédito. Que non falta, xa me prestarán, xa me refinanciarán, xa farei un crédito de outro tipo. Pero claro, esa cultura do aforro estáse a perder por as políticas monetarias e inflacionarias. Está claro que con un sistema de inflación, para que van poupar nada se o inflación vai comer isto. Non, isto é o primeiro. Pero claro, os bancos centrais teñen moito que ver con isto. Te repito, non é só no diñeiro, sino que o diñeiro afecta as costumes morales. Eu sempre recomendo un romance de Thomas Mann, bueno, hai varios, pero un romance de Thomas Mann en español chama Desorde e dor precoz, chamase algo así. Ou despois o libro de Stephen Zweig, O mundo de onte, si que está traducido, non? Pois ese libro explica como era a vida antes da hiperinflación e como a hiperinflación non só afectou as costumes económicas, afectou as costumes morais da populación. E a xente empezou a época do cabaret, porque o traballador dice, olha, cobro hoxe, mañá non vale nada diñeiro, vou non gastar hoxe xa. Entón corrían a gastar diñeiro no cabaret, no xogo, e cando aparecen os viciados en droga. Non? Naqueles anos, é unha época, digamos que as costumes sociais se disolven porque non hai seguranza no futuro, non hai posibilidade de cálculo algún, a única opción racional é gastar. Porque as hiperinflacións fan moito daño, despois tamén os costumes. Desde os anos 20 empeza a predicarse novas formas de vida. Isto ten que ver co ateísmo. Xo parece que se só hai este mundo, pouco teño que vivido ben aquí. Para que vou pensar no futuro. Carpe diem! Disfrutemos do momento, disfrutemos da vida, pasémoslo ben, comamos, se bebamos que mañá morreremos, disfrutemos do que queimemos todo, vamos de parranda, temos carro, vamos gastar todo aí fora, está claro. Por que non? Temos que vivir a vida. Como se di agora, claro, son costumes de cambio cultural. E despois, determinadas políticas públicas tamén minan o senso de poupanza. Todos os sistemas de reforma. Claro, o sistema de reforma que antiguamente eran sistemas en toda Europa, en España tamén, en Portugal tamén, de capitalistas, sabe? Cada traballador iba metendo... Cuidado, en moitos destes sistemas teñen origen sindical. Eran os propios traballadores, a través das mutualidades, que criaban sistemas de mutualismo, e que creaban sistemas de... En feito, non sei se aquí en España ainda quedan moitas mutuas, mutualidades, igualatorios, que creo que tamén debe haber tamén. E eran de origen sindical ou obreiro, os traballadores, cada un deles ponía unha suma, para cando se reformar, ter unha pequena cantidad de diñeiro para poderles gastar. E tiñen, os medios da época, claro, non é que todos sentíamos moito máis ricos que antes, os medios que había na época, ainda así creaban pensións para viúvas, creaban sistemas de saúde, non facía falta o Estado para eles, creaban os traballadores sistemas de saúde. Ah, pero os médicos non gostaban deso porque ali mandaba o obreiro, non mandaba o médico.
o médico, os obreiros, se non gostaban, cambiaban de médico. Claro, pois digo que cando se creou o Estado houve unha alianza entre determinados médicos e o Estado, que se juntaron para crear, porque todo iso estaba funcionando con os medios da época, todo isto foi sustituído. Bueno, claro, pero se eu teño a saúde garantida, se eu teño a reforma garantida, para que vou poupar? Xa darán unha paga, unha pensión, non vez de, non, para que teño que cuidar de mí mesmo, para que teño que intentar tal, ese tipo de cosas van civilizando a sociedade, van creando unha serie de valores que te levan a ser responsable, incluso a cuidar tua propia saúde, porque tens que durar moitos anos, ese tipo de cuidar. Agora non, agora da igual, van che dar unha pensión de reforma, e xa está. A sanidade o mismo, se teño todo coberto, para que vou pagar? Antes, meus avós decían, non hai que guardar o dinheiro para unha necesidade, para unha enfermidade, que decían así, tiñan previsto ese tipo de cousas. Hoxe día podense emplear a través dos sistemas de seguros, a través de sistemas capitalistas, pero sempre esa precaución había. A xente pensaba no futuro e guardaba dinheiro para ese tipo de cousas. Claro, pero ese dinheiro iba creando uns hábitos na sociedade de frugalidade, de prudencia, etc. Non, agora non. Entre a cultura, os sistemas preferentes culturais, os gobernos e as políticas monetarias, pois contribuyen a destruir moito ese tipo de cosas. Claro, es que non hai natalidade, claro, antes os fillos tamén eran unha inversión, os fillos que iban a cuidar de ti, de bello, ahora xa cuidará o Estado de ti. Non é preciso sacrificar as súas vidas ao Estado. O Estado como se fora unha cosa que o Estado non existe. Eu son ateo do Estado. Unha cousa. O Estado son persoas. E non son mellores que os señores, nin que as señoras. Non son mellores. Son piores. Eso dicía o Jali. Aí xa non hai unha forma de valorar. É dicir, que son persoas, nin saben máis, nin son mellores, nin teñen ningún tipo de superpoder. Son señores como simplemente son señores organizados para as rentas do resto. Non é definición. Pode ler un Marco Levi, un Charles Tilly, calquer autor explica estas cousas. O que digo que o Estado non ten existencia ontolóxica, non é un Estado. Son persoas que usan ese nome e non ten ese nome no seu traballo. E a cambio nos ofrecen os servizos na cantidad de cualidade que eles deciden, non na cantidad de cualidade que nos deciden, sino no que deciden. E obviamos ofrecer cosas que nós non precisamos ou non buscamos. Eso é o primeiro que temos que ter en conta. Entre a cultura, aí xa non é cousa do Estado, tamén é cultural, desas ideas de vivir a vida, de que só hai que vivir este momento, etc. Determinadas políticas públicas e determinadas políticas monetarias despois va con unha filosofía contraria. O que neselismo. O neselismo é unha ideoloxía económica con a poupanza. Robert decía que Marx tiña unha cousa boa, que non era keynesiano. E é verdade. Esas cousas de gastar, insertar dinheiro, vamos crear fondos mutualizados, como a Unión Europea, para gastar en defensa. E de onde sai ese dinheiro? Non sei. Como se non tuvera consecuencias, como se iso non afectara as tasas de poupanza, que iso non afectara a conduta da xente. Se creamos emprego. Vale. Entón temos dous elementos. O deterioro dos valores de traballo, o deterioro dos valores do tipo da forma. E despois do capitalismo. Eu creo que o capitalismo, eu digo a serio, como sistema económico triunfou. De feito, o día de hoxe non hai alternativa. Por lo menos eu creo que cosas non hai, ni siquiera das esquerdas, alternativa. Entón, os críticos do capitalismo que fan? Non atacar o capitalismo, sino que atacan os valores do capitalismo. Os valores que sustentan o capitalismo. O traballo, a forma e a religión. Que son os valores que sustentan o capitalismo. E moito máis eficaz. Porque se consigues unha poboación que non sea traballadora, non por certo sea cuadrado, o capitalismo morre só. Non fai falta que crees un sistema alternativo. Si queres fazer a forma de atacalo é esta, atacalo por a base, non atacalo polo sistema. Como o sistema non ten, de momento, ainda que critiquen, non ten alternativa. Porque alternativas que fixeron que pode fracasar. Por lo menos no pouco que usei, nos libros que leo, non hai unha alternativa, digamos, como había nos anos 80 ou 70, global. Un sistema distinto, non hai un sistema distinto. Simplemente, na miña opinión, a crítica cultural ao capitalismo é unha crítica que erosiona
os valores do capitalismo. Aquí entramos na religión. Por que a religión? Por lo que estaba dicindo antes. Isto é unha tesis tamén relativamente nova. Os orígenes religiosos do capitalismo que nos formula é Max Weber, no seu libro Ética Protestante e o espírito do capitalismo, que empeza a falar do capitalismo como que xurde de valores religiosos. No senso de que moitas denominacións religiosas, por exemplo, eran sumamente austeras, tiñan prohibido gasto, eran sumamente traballadoras, disciplinadas, obviamente unha persona que a forradora normalmente non vai todos os días de festa, non é bebedora, non gasta dinheiro, tende a levar unha vida ordenada. Unha persoa que é traballadora non pode gastar todo o día de festa ou todo o día bebendo ou gastando dinheiro, porque ten que madrugar, ten que erguerse pola mañá. Entón, hai certas cosas que son incompatibles con outros valores. E a religión reforza outros valores, porque a religión como nos diga que vivir? Pois nos diga que cumplir os mandamentos, que hai que levar unha serie de normas. Os mandamentos non son obrigatorios. Creo que os 10 mandamentos só 2 están no Código Penal. O sea, a maioría dos mandamentos se cumpren porque hai que cumprirlos porque nos ensinaba a cumplirlos e que son valores que se van aprendendo cualquier religión, non aquí eu son católico, pero supone que muitas religións teñen valores semellantes. Entón reforza estes valores. O que explica, por exemplo, dos cuáqueros. Os cuáqueros eran povos que non tiñan prohibido o gasto religiosamente, xa non podían gastar en vez de... Entón, como eran moi traballadores, aforraban o mellor. Que facían con aquel dinheiro? Investilo. Crear empresas, crear fábricas, chegaba a controlar todo o mercado do cacao, o mercado do café en Estados Unidos, precisamente porque tiñan tanto, como non podían gastalo, sempre reinvertían. Eso é o capitalismo. En xeral, a maioría das religións, repito, non son necesariamente capitalistas, pero sí que son un prerequisito para que o capitalismo. Ordenan a vida, dan unha serie de valores normalmente triunfantes, isto é, que sigo normalmente os mandamentos acostumbran a irlle ben. Acostumbran, tampouco unha lei de ferro, pero acostumbran a irlle ben, porque tes os principios, e aquilo funciona, e normalmente as persoas que siguen os principios son traballadoras aforadas, se creen os precondicionantes. Además, en religións como a nosa, pues defenden os principios de propiedade privada e valoran determinados factores que son necesarios para o desenvolvemento. O debate académico se centra en que religión é a mellor para isto. Max Weber abre o tema do protestantismo. Eu creo que o catolicismo non lle vai detrás. Non lle vai detrás. Por un motivo é fácil de comparar, non? É dicir, hai dúas Irlandas, a do norte e do sur, a do norte protestante, a do sur católica, qual é a máis rica? As Alemanias, hai unha protestante e unha católica, qual é a máis rica? A católica bastante máis. Non, porque entre os países máis ricos da Europa son polo menos de cultura católica, non desmerecen nada os protestantes, en nada. O que pasa que o catolicismo opera en relación con outras culturas e outros sitios do mundo, pero non desmerece en nada, como tal religión. Mas, como fundamento, tende a ser tan boa como cualquier outra religión. E, repito, é que un debate. Rothbard decía que era o catolicismo mellor, por exemplo. Pero, bueno, é un debate, aí non quero entrar nisso, por se chama a guerra académica dos 100 anos, porque é un debate que divide os historiadores, pero é un debate moi interesante. Os libros de Tawney, os libros de Hamilton de Fanfani, que é protestante, por exemplo. Digo, a religión é un factor imprescindible. Unha sociedade é moi difícil que se cohesione sin religión. Hai un libro recente, non sei se está traducido en portugués, do Manuel Toz. En español chamalle a La derrota do Occidente, a derrota do Occidente. Creo que debe estar en portugués tamén. Foi un libro. Él non é un señor especialmente religioso, porque Europa está así como en decadencia. Falta de religión. Falta de religión, é o que día, e xa está. É o argumento que estaba explicando por qué, pero o argumento principal do libro é ese. Porque descohesiona as sociedades, a xente empeza a vivir solo o presente, non ten ningún tipo, ou moi pouca trascendencia, o sea, non é capaz de facer máis alá da mera vida, o sea, vai explicando por qué. Un libro bastante interesante, que pode ser discutido, obviamente, pero un libro bastante interesante. E aquí finalizamos xa con o capitalismo. Que é o capitalismo? Porque estas cousas todas que estuve explicando, o traballo, a poupanza, a religión, existían antes, existían moito tempo. Non? Xa non
Que é o capitalismo? O capitalismo é algo novo. E tampouco é natural. Porque é unha cosa que eu gosto de discutir moito neste tipo de conferencias. Eu distingo unha cosa o libre mercado e outra cosa o capitalismo. O libre mercado é intercambiar bens uns cos outros. Aí é onde entra o crecimento que fornece un crecimento que chama smiciano. O crecimento que propón Adam Smith. O crecimento derivado da división do traballo entre persoas e da expansão dos mercados, de incrementar o mercado, de comerciar cada vez con máis xente. Pero, iso asigna mellor a produción que há, pero non ten ningún tipo de produción exponencial. O sea, simplemente divide o traballo, produce algo máis e permite intercambiar, por exemplo, cos chineses produtos, ou cos españoles produtos, ou cos ingleses produtos, aquilo de David Ricardo, do viño portugués e os tecidos portugueses, ingleses, etc. Eso divide e asigna, vale, pero non crea máis riqueza. Que crea máis riqueza? Capital. Eso que crea riqueza. Crea riqueza é, en vez de traballar con carro de bois, con traballar o difunto do meu avó, traballar con tractor máis enfermos, de 200 cabalos, eso que, porque produce 20 ou 40 veces máis que o avó. Ou subir pesos de guindastre en vez de subir o solombo. Agora, a forza física maior, ou pense nun carro, o peor dos carros que teña, que máquina que é capaz de levar unha tonelada ou 2 de peso a 100 km por hora. Que máquina había na historia? Que capacidade de carga ten un camión? Que capacidade de carga ten un buque moderno cos seus containers, non? Pensemos todas as ferramentas que usamos para mover terra ou para cargar, etc. Quantos obreiros fan falta para mover o que move unha excavadora, por exemplo? Non só que sea capaz, que a máquina é capaz de facer cousas que os humanos non poden, sino que levantar pesos, eso é capital. E como chegamos a pasar do carro de bois ao tractor? Capital. Pero cuidado, o capital implica que hai que poupar, pero esa poupanza ten que ser investida no mellor dos usos posibles, non só investida. Podo investir en facer o que sei, fitas de casete. Vale, pois fai unha fita, señor Bastos, a xente xa non usa fitas de casete, a xente usa esos pendrives ou usa as cosas así. Bueno, é igual, pero hai que invertir correctamente, non só investir. E como sabemos que se investe correctamente? A través de prezos, de mercado, e de outro principio, que é de beneficios e perdas. E o beneficio nos di, invista aquí, a perda é quítase aí. De tal forma que o capital está sempre ben investido. Sempre ben investido. Pero investido a longo prazo. Para facer un tractor, incluso para facer un mero machado, requiere ese tempo. Tempo que ten que ser financiado. Quanto tempo leva a facer un tractor? Pois hai primeiro que terá que haber algún enxeñeiro que o diseñe, está muito atrás no tempo, depois haberá que construir unha fábrica, unha factoría que faga os tractores, habrá que conseguir os insumos necesarios, habrá que transportalos, montalos, facelos e transportar os tractores. Despois, iso requiere mellor 2, 3, 4 anos de tempo. E quen financia esos traballadores todos durante 4 anos? Que? O capital. O capital nos permite financiar o traballo de moitas persoas durante moito tempo para pasar do carro de bois a un tractor. Pero os tractores pensamos que caen do ceo. Es que eu moitas veces escuto as crianzas ou a xente nova que pensa como era o Portugal de antes ou como era a Galiza de antes. No, era como agora pero con 3G. Pensan que era así como agora pero con internet que un pouco máis dentro. Porque non había boa conectividade. No, a veces pensando, oindo falar a xente nova, como non teñen experiencia física do que é a pobreza, pensan que sempre foi como ahora, que sempre houve, só que os carros eran un pouco máis anticuados, e así, pero non teñen imaxe mental do que era antes, porque os que vivimos na Galiza de antes, non sei como era Portugal de antes, sabemos que era un carro de bois, sabemos o que levantase a limpiar unha corte de esterco, non? Ese tipo de cosas témolas na memoria, a levantar as patatas
un sacho, un lejón, non con tractor, ahora que van con GPS. Que xa o xa, non? Pensa que antes era así, entón, como non hai esa experiencia da pobreza, pensa que sempre foi así, que non fai falta capital, que o capital é como algo que crece medra nos árboles e que cae, que os tractores caen como do ceo, e é normal, sempre os viron, desde que naceron viron os carros, as autoestradas, viron liñas eléctricas, liñas de teléfono, viron esgotos, viron que dalle unha villa e sae agua. Preguntei unha vez a miña nai, mamá, qual foi o adianto máis grande así da tua vida? O agua, filliño, o agua. O agua na casa. O agua na casa. Porque antes había que ir ali ao río, lavar a roupa, e para lavarse ou para darlle comer os porcos, había que traer caldeiros ao lombo. O agua, filliño, como xa temos agua corrente, pois non damos a precio. Pero montar esas canalizações de agua corrente se levou moitos anos, requiere de moito capital. Ter electricidade na casa requiere de centrais eléctricas e de cableado. E todas estas cosas que temos, requiere do aforro duro e o traballo duro dos nosos avós. Eso é o que se fica, cuidado, pero non basta, ten que ser asignado de forma capitalista. Cando falo do capitalismo, o capitalismo é unha tecnoloxía mental, non unha tecnoloxía física. Moitas veces se confunde con libre cambio. A ver, a escrita é natural? Ou é unha tecnoloxía que nos meteron de crianzas a aprender a usala, ou os números? Nacemos con eles? Non, porque de feito os números chegaron na Idade Media, os números modernos. E a escrita, a maior parte do ser humano vive sin escrita. Pode vivir sin escrita. A ciencia, eso que é? É unha tecnoloxía mental, consiste en ver os fenómenos naturais con outros ollos e seguindo un método. Empezamos a ver a natureza, pois isto porque tal, pois eran uns átomos, unhas cousas que andan por aí, non? Pois aprendemos a ver con outros ollos a natureza, simplemente é unha ferramenta. Unha ferramenta que ten certas utilidades, eu non lles nego, moitas. Pero é unha ferramenta mental. Simplemente a natureza se ve así. Con experimentacións, con probas, erros, etc. E o capitalismo tamén é unha ferramenta mental. Nos di, non basta con aforrar. Ese aforro ten que ser investido da mellor forma posible. E como sabemos eso? Necesitamos precios, necesitamos institucións, necesitamos bancos, necesitamos outro invento humano como foi o diñeiro, que o dinheiro non hai cálculo. Non podemos calcular se un investimento é rendible ou non, se temos que investir aquí ou investir alá. Senón que temos dinheiro de mercado e calculamos, necesitamos de cámaras de compensación, necesitamos de sistemas de seguro, necesitamos de institucións, e as institucións van medando o capitalismo, pero son ferramentas mentais. O sea, o capitalismo podemos acabar con él, pero como idea é moi difícil acabar con él. Porque é unha idea. Simplemente, ahora, eses aforros dos nosos avós, galegos de antes que van a traballar a Argentina ou así, que metían súas poupanzas de traballar moi duro na navegación, como moitos portugueses tamén, pois metían no Banco Gallego, no Banco Pastor, xa na banca galega, e esos bancos financiaron, por exemplo, a construción de centrais eléctricas na Galiza, financiaron en coros, financiaron todo tipo de cousas, que os entiendes disfrutamos deles, financiaron como pasou en Portugal, seguro. Aqueles portugueses antigos financiaron con o seu traballo ese aforro e despois aforro transformouse en capital. O problema é que se non entendemos isto vamos mal. Pero hai que entender como funciona o capitalismo. E repito, o verdadeiro capitalismo é anarquismo. Bueno, deixo unhas preguntas e non xa xa falei moito. Nós conseguimos mudar a mentalidade, porque mesmo as pessoas com muita escolaridade, principalmente as pessoas com muita escolaridade, têm toda uma tendência a ser socialista. No meu trabalho já tive algumas discussões, porque não vale a pena, mas muitas pessoas têm aquela questão de se o Estado não fizer
ninguém vai fazer. O que é que nós podemos fazer, ou qual é a melhor estratégia, digamos assim, para levar que haja uma mudança da cultura? Porque eu não vejo, na minha opinião, que vá haver mudança enquanto não se conseguir mudar a mentalidade das pessoas, de perceberem que o professor disse, que o capitalismo é uma tecnologia e não aquela definição que se aprende, que é os meios de produção detidos por privados e não pelo Estado. Sim. Essa é a pergunta. Muito obrigado por ter vindo. Despois xa están a facer. Xa están a facer, como que non hai que facer. Eu, cando empecé neste, non había ninguén. Había 3, 4 persoas. Eu veo un auditorio cheio. É como que estamos a facer. E estamos a facer ben. Estamos a facer... Primeiro, estudar, no, intentar explicar, formarnos. Hai moitas formas de formación, desde libros hasta podcast, todo tipo de ferramentas. E máis, un pouco, diría, o capitalismo poden baixar un montón de libros, artigos, blogs e todo tipo de cousas, que no meu tempo isto non había. Os libros eran moi caros e non sabía. Non pouco así, a xente non pense que sempre os libros aparecían con darlle así a un teclado. Non o sabía, simplemente non o sabía. Gustaba nos Estados Unidos ou costaba moito ben. Entón, iso que estamos a facer ben, estamos a traballar moi ben. Eu tampouco creo que existan externalidades. Son ideas do Samuel, son moitos estudantes que estudaron polo Samuel, son ben esas ideas do matrimonio do Isdale, que ideas que ten un mercado ten unha serie de fallos e de erros. Iso, o mercado non ten fallos. Non ten fallos porque non pode ter. A ver se me explico. Só ten fallos alguén que é ideal. O problema é que se diseña un sistema que o mercado perfecto. Explica o Cournot, que é un sistema de mercado perfecto, que con liberdade de entrar, de todas as unidades productivas iguais, con concorrencia de precio, toda unha serie de... Moi ben, eso, non sei se os señores conocen a Venus de Milo, é unha estatua perfecta, o David de Miguel Ángel, non? Que son seres humanos, son estatuas matemáticas, son perfectas, son simétricas, a proporción entre a cabeza, o tórax e as pernas é perfecta, é matemática, etc. Sí, pero eso non existe. Comparado, además son simétricos, cada un rostro da cara é tamén, comparado con cualquier destas estatuas, teñen fallos os señores, pois teñen un montón de fallos. Pero comparados coa estatua, os señores non teñen fallos tan ben como son. Pero se comparamos o mercado real co que é ideal que deciden os teóricos, claro que ten un montón de fallos. A parte que o mercado perfecto non podría existir, tal como plantean eles. Nin a concorrencia de precios, nin a concorrencia de cualidades, nin a concorrencia de localización, por exemplo, non hai un montón de competencias. Pero bueno, son cosas desas que inventan eles para justificar que o Estado ten que intervir. Están todo o día a buscar fallos, non? Que senón, quen faría? Quen faría? Pois farían as mesmas persoas que fan agora. Traballadores e traballadoras se xuntarían e farían unha obra. Só que, en vez de estar coordinados por un Estado, estarían coordinados por unha empresa. Ou non se facían obras antes. Claro, por iso é importante o que o señor, é que unha das cousas que temos que facer é facer arqueoloxía. Arqueoloxía intelectual. Como facían esta cousa antes aquí en Portugal? Ou como se fai en outro sitio? A ver, hai solucións para isto, ou ten que facer o Estado. Claro, pois digo que estamos acostumbrados, como crecimos con o Estado, digo o contrario, sabe que todo ten que facer o Estado, todo, sin non habería cousas. Eu lembro, cando foi a guerra do Irak, os iraquianos daban de comer unhas cartas de racionamento. Como en Cuba, en outros sitios, van cun bono, van ali unha xanela e danlle comida. Moi ben. Eu lembro ver na televisión un iraquiano, como vamos comer ahora? Quen nos vai dar os zapatos? E quen nos vai dar a comida? Vas a unha tenda, compras como nós. Porque eles pensaban que sin Estado non habría comida nin habría zapatos. Pois nós como facemos con zapatos? Vamos a unha tenda e compramos os zapatos, vamos a unha tenda e compramos, a unha loxa e compramos a comida. Pero como eles criaran sempre na idea de que o Estado daballes aquel cupón, pensaban que non pode ser de outra forma. E decían, que vamos a facer agora? Que nos vai depois? Compras na tenda que compramos nós. Claro, moitas veces, moitas solucións xa se practicaron antes. Antes falaba, na Idade Media, moitas solucións que temos hoxe xa tiñan eles. Moitas formas de propiedade existían en outros tempos. Non é necesario ver que fai. Pois hai máis persoas que repito, non fai o Estado. Eu sepa, cando ves unha obra, veo un señor ali traballando con máquinas e ferramentas. Pero son persoas, as persoas en vez de traballar por Estado, normalmente traballan para empresas. É o Estado que paga a empresa, pero normalmente fai as cousas ben unha empresa.
Que é o que non se pode facer. Iso que temos que discutir, estudar e investigar. E seguramente no Portugal vello hai moitos exemplos disto. Hai que poñerse a buscarlo, claro, iso. Vou fazer uma pergunta à ignorante. O ignorante son eu. Sabendo que as bases do capitalismo é o trabalho, a poupança e a religião, Sí. existe capitalismo em qualquer que seja a religião em qualquer parte do mundo pode ser a terceira base do capitalismo? Ese é o debate. Se hai religións mellores que outros ou non. Non mellores que outras como religión, senón que mellores que outras para favorecer o desenvolvemento do capitalismo. Eu creo que todas teñen unha base. Ese é o debate académico, non está resolto. De feito, hai un libro do profesor Xil Villegas de 1700 follas explicando todo o debate. E todas as posturas que hai, algúns científicos chineses que teñen religións moi boas. Repito, o que me importa é desmarcar o comercio do capitalismo. E iso é moi importante porque eu a veces son moi edético. Eu digo que, por exemplo, a Unión Soviética tiña aspectos capitalistas. Vou explicar. O Stalin, cando facía o plano, el, digamos, instauraba unha especie de poupanza forzosa, pagándolle pouco aos traballadores, acumulaba capital, pero non o gastaba como gastaban os reis de antes, en festas ou en espectáculos ou en cosas, sino el facía, por exemplo, unha fábrica de azo. Vai mirando os suros, pero se non hai estes suros, ou os suros son administrados, o sea, son postos políticamente, por o Banco Central, o que leva erros de cálculo. Aí ven as crisis despois. Erros de cálculo, simplemente porque calculas mal e asignas mal o capital. Por exemplo, os bonos de dívida, pagar máis que os suros de mercado, levan os capitais da xente que poupadora, leva o capital a gastar en gastos de consumo corriente que son os gastos estatais. Precisamente porque pagan máis. Entón, distorsión é un efecto de expulsión. Iso que podemos facer nós. Professor, é uma honra tê-lo cá. Eu só queria fazer uma pergunta que é um dos temas que mais suscita curiosidade. Foi o século XV e XVI, tanto Portugal como Espanha estavam bastante à frente em vários aspectos. Por exemplo, até a própria Espanha tinha mais universidades, muito mais universidades que até os Estados Unidos quando obteve a independência. Portanto, eram sociedades relativamente avançadas, cientificamente, etc. Há uma pergunta sempre que me suscita curiosidade, é porque é que a cultura protestante desenvolveu muito mais rápido as bolsas de valores? Porque é que a cultura protestante, ou até judaica, talvez, muito mais virada para contratos e relações não pessoais, é importantíssimo uma bolsa. Quando há pouco falou que é preciso ter preços e lucros e perdas, as bolsas são muito mais rápidas a dar-nos a informação do que uma sociedade, por exemplo, que está bancarizada, porque a informação circula muito mais devagar, muito menos quantidade de informação, porque numa bolsa, ao contrário da ignorância que há por aí, dizem que é um casino, não é? Não. Há a cultura de que é um casino. É um dos instrumentos, como há pouco falar, mais importantes, que talvez, e é isso que dá a liderança aos Estados Unidos, é porque o capital é afetado corretamente e rapidamente ao consumidor. Sim. A minha pergunta é, porquê é que, ainda há pouco estávamos a discutir o catolicismo e o protestantismo, tiveram muito mais sucesso as bolsas de valores no mundo protestante do que no mundo católico? A ver, primeiro, o capitalismo nace en Italia e nace coa aparición da contabilidade dupla. Repito, o capitalismo é unha tecnoloxía e sin contabilizar non podemos facer isto. Cando se inventa a contabilidade de partidadores, se inventa que en Pisa. Entón, se empeza a computar aí. A Igrexa Católica, non sei se o señor sabe, tiña un mercado de bulas. Cotizado. Perdón, de pecados. O Papa emitía títulos de perdón de pecados, que eran bulas, e despois se negociaba así. O sea, o principio xa estaba, e había bolsas con eso que se negociaron e se corrían en todos os días. O principio de negocio xa estaba aí. Pois aparece en Holanda en Ámsterdam, sí, tamén había o Banco de Ámsterdam, pero Holanda é un país complexo, é un país mitad católico e mitad protestante. E o Flandres sempre foi católico. Culturalmente que os protestantes non inventaran nada, obviamente que os protestantes inventaron cousas, pero digo que non desmerece nada. Ese tipo de institucións xa sabían. As primeiras bancas modernas, Monte di Pasco, son italianas, todos que eran montes de piedade. Caixas de poupanzas e montes de piedade. Eran pensadas para axudar aos pobres, para financiar pequenos créditos aos pobres, pero son sistemas de banca moderna. Algúnas duran hasta hoxe.
do século XIII. Aparte que os holandeses eran unha sociedade que me gusta moito, porque estaba moi fragmentada políticamente. Eran as provincias unidas, non era un estado solo, había como 8, de feito, divididas foi como derrotaron o Imperio Español, non unidas. Tiñan unha cultura, o que pasa que claro, había un banco, que logo un banco de Astor, que non era estatal, e se empezou a negociar ali, supoño que xa reimarían todo eso, eran as bolsas británicas, pero as bolsas funcionan tamén perfectamente en países católicos. Normalmente, os ilustrados, eu teño moita manía dos ilustrados, sinto moita manía. Si a ilustración, a Voltaire, a Diderot, e a xente todo Rousseau, sobre todo, teño moita manía. Claro, eles pintan a época católica como unha época de oscuridade, unha época de atraso, precisamente porque era un mundo gobernado pola religión. Entón, todo o que ven dali parece que se denigrado. Parece como se a religión fora como un obstáculo, non ao desenvolvemento económico. E en os países do sur de Europa poden sempre, en outros non. Pois puse un montón de exemplos. Que o Flandes sempre foi unha zona supercapitalista e unha zona que está en Bélxica e non quiso unirse con Holanda, porque Holanda era mayoritariamente protestante e eran católicos. Cando se separa a Flandes falan o mesmo idioma que os holandeses, pero decidiron non estar con eles, precisamente preferían estar cos valóns porque eran católicos. Non están con protestantes. Hoxe en día esas diferencias son como menores, porque hoxe en día tienen outro tipo de valores, pero naquele momento non era relevante. Son sociedades calquera que fora Rusas, que fora Antuerpia, que fora Gante, porque son sociedades super prósperas e aí nace o capitalismo. Pero iso non quere que os protestantes non podan, ou cos confucianos non podan, ou cos musulmanes non podan. Poden favorecer máis ou menos, poden ter uns nomes ou outros, pero non desalentan. Desde logo, a Iglesia Católica non desalenta. Sei que hai debates, algúns autores españoles, por exemplo, Antonio Escotado, cando falan do evionismo, o sea, o culto que hai pola pobreza en algunhas zonas católicas, algunhas denominacións católicas, pero non é xeralizado. E, de feito, estuvo contestado tamén internamente. O que quero dicir que non hai ningún impedimento en Portugal para ser capitalista. Nin a cultura católica, outra cosa será que somos preguiceiros, poupamos pouco, gustamos de gastar. Non? Pero non é que haya un impedimento religioso que proíba. Professor, eu gostava que respondesse porque é que a China, nos últimos 15 anos, portanto, o poder de compra das pessoas quase triplicou. Sim. Portanto, há muitas mentiras sobre a China, eu tenho a minha opinião, mas eu gostava de ouvir assim. Bueno, foron as reformas do camarada de Xiaoping, non? E a Europa baixou. Que? Baixou, sabe por que baixou? Temos inflação até dizer chega. Se não falarmos sobre isso, achamos que uma inflação louca. Não sei se... Dice na China o cá? Acá. Eso non é culpa do señor Montenegro, Eso é culpa de Bruselas. A cada quen a súa cousa. A culpa de Bruselas, que é que infla, mutualiza dívidas, cosas así. A China o que fixo foi relaxar os controis, permitir a propiedade privada e permitir certas formas de capitalización. Que pasa co camarada Xi Jinping, ahora volveuse controlador. Eu creo que China non vai medrar tanto como se dice. O sea, a China é verdadeiramente exitosa. Formosa. Pero bueno, antes chamaban Formosa, non era... Foi colonia portuguesa. Ese é o país verdadeiramente exitoso. Que sigue medrando e medrando. E máis que nos duplican renta. E sigue medrando. A China grande, o que pasa que chega un momento, medra, vai estancar. Vai estancar porque é un sistema moi intervido. O sea, nas empresas ten que haber membros do Partido Comunista, están controlados e regulados, e iso ao final acaba estourando. Non acaba durando. Podes medrar, pero aqueles crecimentos de 2 dígitos xa remataron. Ora, poderá ficar como un país de renta media, pero moito máis alá non vai. De feito, está ralentizando o crecemento nos últimos anos, sí ou non? Está medrando 4 ou 5 nas estimacións, pero está medraba 10-11. Cuidado. Si sabe o consumo composto implica que ao acadar o noso nivel vai llevar o duplo de tempo. Xa non está medrando, cuidado. Pero en cambio Singapur sigue medrando esos ritmos. Están chineses uns como os outros. Ora, non quero dicir que fixo aperturas económicas, desde logo non puso máis socialismo. Abandonaron a revolución cultural, abandonaron todo aquilo,
E dixo, enriqueceivos. Así dixo o camarada, dixo aquí. Mais uma vez, obrigado por estar aqui, é um prazer estar a ouvi-lo. O prazer é meu. Parece evidente, qualquer pessoa que seja honesta, que estas ideias que partilhamos aqui são aquelas que constituem mais verdadeiras, não é? Ou seja, elas ganham, tanto no campo económico, como moral, como cultural. Mas a mim, a pergunta que me faz mais sentido, que nos devemos focar é: nós temos concorrentes a estas ideias. Somos? Nós temos concorrentes a estas ideias. Sim. Há outros concorrentes. E apesar destas ideias, eles partilham serem inferiores, muitas vezes eles ganham. Porque eles montam instituições, montam campanhas de propaganda, tudo isto para conseguir parasitar e criar um sistema que até justifica moralmente esse parasitismo. Então, qual seria, na sua perspectiva, a melhor estratégia para nós, porque existem várias teorias, a contra-economia, existe participação no próprio Estado com partido, existe toda uma camada de opções. Quais seriam as melhores opções e as melhores estratégias, na sua perspectiva, para combatermos esses concorrentes que combatem as nossas ideias com organização para nos roubarem de forma organizada, não é? Ou seja, essas pessoas que são sedentas de controle, de poder, tendem a ganhar a pessoas que só querem ser deixadas em paz. E como tal, qual é que acha que seria a melhor estratégia? Ben, primeiro parto da idea de, xa dixen antes que o capitalismo non é natural. Entón, o socialismo parte con ventaxa. E cando eu parte con ventaxa, o digo por unha cousa. O socialismo é moito máis intuitivo que o capitalismo. Normalmente, o irmán de Max Weber, Alfred Weber, fala da comunidade familiar, non? A cedrúa. Todos nós nacemos no comunismo. A ver se me explico. Na casa de cada un, o que hai no refrigerador é de todos. É do primeiro que chega, non? Os irmáns collen a roupa uns aos outros. O carro do pai ou da mãe é repartido ou collido a vontade. Non se entende que o que hai dentro da casa é de todos. Feito é ninguén, eu quero ver un programa na televisión, vou rentar o salón, ou vou rentar a cociña, voulle poñer un aluguel por poñer isto, vou poñer tramos horarios e subastar, facer un leilón aos prezos. Non, é comunismo puro. E máis antiguamente que a comuna era familiar, quer dizer que era unha familia extensa, os bois, o gado, era da familia, entón se entendía, é máis visual, se queremos, ven as crianzas, cando chegan, pois teñen así, pois reparten chicles, ou reparten a comida, ou a veces reparten o tabaco, o sea, é unha costumbre, digamos, como algo máis intuitivo. Explicar o capitalismo, o cálculo de prezos, toda a cosa, requiere esforzo. Esa é a ventaxa que teñen eles. E explicar, además, no ser un sistema natural, repito, o normal é estar deitado todo un día. O pasar todo o día como un mono, vendo a televisión nunha pantalla. Eso é máis propio da especie, o mellor, non? O outro, pero tamén a especie ten unha capacidade moral, ten unha capacidade de mellora, ten unha capacidade de estudo. E iso que temos que fomentar nós. De feito, fíxose. Non se fixo de forma deliberada. Eso, claro, os primeiros, a xente antigua que poupaba, que levaba estas costumes, non o facía porque fixera un cálculo, lera o Mises ou lera o Róbaro ou o Halley, non, fixeran porque había unhas costumes na casa religiosas moi duras que eran costumes de triunfo. É o que explica, hai un libro que eu gosto moito dele, que non é moi citado, que en español se chama Fatal Arrogancia, o último libro que escribeu o Halley, que di que a religión que fai é transmitir valores de éxito. E costumes que non teníamos que andar a probar todo, sino que esas cosas veñen probadas e nós construímos xa sobre o feito. Non? Entón, esas costumes de mirar os vellos, como se levantaban cedo, como collían un sacho, un lejón, iban a traballar no campo, como collían unha paz, ese tipo de cosas de imitación é o que aprendemos de tal. Por eso é moi importante cultivar estes valores, explicarlos. E, pois, claro, tamén podemos explicarlos racionalmente, que é iso que nos fan nunca. Entón, decían, sempre foi así, e nos facíamos as cousas porque facían os vellos. Os socialistas, os críticos na escola, nos dicían que é un error, non sei cuánto, que hai que libertar os instintos. Iso decían no maio de 68. Non, libertar os instintos. Entón, claro, iso vai contrario a todo o que decimos nós. Pero na escola, na universidade, nos ensinan que iso é o correcto. Entón, claro, sobre todo os que somos universitarios, pero que os valores están debilitados. Entón, temos que contrarrestar as súas armas e temos moitas ferramentas e o estamos facendo. Porque por primeira vez na historia empeza a haber, digamos, intelectuais capitalistas. O
sea, xente que defende as ideas, pero de forma tamén racional, contrarrestando os argumentos socialismos. Tenemos que dicir, a ver, o socialismo non pode calcular. O socialismo non é bo ni mal, o socialismo é imposible a gran escala. Eso é o primeiro que hai que decir. E empezar a discutir estas cosas. Pero primeiro temos que estudar, nos interesarnos, gracias a Deus, cada vez hai máis medios para estudar estas cousas. E é máis fácil facelo. Pues, tamén, se non facemos, é culpa nosa. Eu non son de botar as culpas demais. É que o sistema me leva a que... Non. Somos uns preguiceiros. Hai que traballar. Aproveitar, se calhar, fazer a última pergunta. Mas, no seguimento agora do que acabou de dizer, se calhar foi mal escolhida a pergunta. Porquê é que estas ideias têm tanta dificuldade em entrar em Portugal? Não sei se tem opinião, mas... En Portugal é en cualquier sitio. Mas particularmente em Portugal. Non creo que xa difícil. Eu veo unha sala chea, eu nunca tal vida. Porque pensa que ali en España está cheo de libertarios ou... Hai que traballar. O señor está facendo moi ben. É así, pero... Decía antes nunha entrevista, paciencia. Queremos todos a preferencia temporal, queremos todos a Portugal anarcocapitalista mañá, ou hoxe pola tarde, si é mellor. Non oímos ver. Mira o que estou a dizer. Non oímos ver. Pero temos que traballar para que sexa. Pero cuidado, no propio proceso de traballo se mellora. E melloramos non só sociales, senón nos mesmos tamén. Se levamos outros hábitos de vida, prosperamos nós tamén individualmente. E do agregado, a sociedade pode sair tamén ben, pero se non temos... Porque eu o vexo que as persoas máis ou menos que tamén siguen estes principios tenden a irles ben. Pues levan unha vida ordenada, levan unha vida sensata, invisten ben o diñeiro, non se meten grandes problemas e prosperan moralmente, que para mí é importante, pero tamén nos outros ámbitos da vida. E iso é importante, decir, a salvación cristiana é individual, non é colectiva. Non hai que esperar a que os demais portugueses se salven. Professor, esta pergunta não é sobre política nem sobre a narcocultura, é sobre como é que se vive no meio académico. Sobrevivindo. A ver, Fala com os professores. Está nas aulas de professores ou é posto à prática? A ver, eu tampouco... Eso tamén é habilidade social. Se estou todo o día, sodes unha banda de comunistas, non estou todo o día así. Ainda que sexa. Hai que levarse ben coa xente, tens que buscar os ojos que te dan, tens que ter moitos ojos, e tamén ser social, de cara, estamos todo o día así, uns truñados, todo o día criticados e tal, non? Tens que saber onde vives e na sociedade que vives, e creo que tamén algo así. Vas levando, a verdade, iso, sendo honrado, nunca un problema ningún, ni ninguna perseguición. Ninguna. E digo honradamente. Dicen, non, fui un perseguido. Non, levo-me ben co meu decano, levo-me ben cos directores do departamento, levo-me ben co meu reitor. Nunca tuve problema. Pero tamén é unha cuestión de carácter, que non tes que estar todo o día peleando cos demais. Tens que colaborar, despois ser un profesor normal, pois aí se non pode darte aulas do naseu, quero dicir, ser un bo compañeiro, non? Pero boa parte é iso, non é só ser. Pero eu non percibo, pode ser que haxa, pero non percibo que haxa perseguición. Mas a perseguición non mete entre eles mesmos, que se pelean por eles. Levanse máis mal entre un bando deles que... Sí. Pero bueno, pode ser, home, non sei, cada sitio distinto. Eu honradamente nunca tuve problema nenhum. E que ser honrado tamén, non, que estamos perseguidos, non. Por non ser uno. Vou utilizar umas palavras em tanto que citou sobre a civilização, como sendo a repressão do instinto. O capitalismo talvez também avance sempre, entanto, por via do egoísmo antropológico que faz parte da raça humana. O problema de qualquer teoria é sempre o homem. Sim. Minha pergunta não vai por aí, é outra. Há pouco tempo dei conta que eu, como toda a gente, que pela primeira vez no século XXI nós somos governados por pessoas que não têm memórias da guerra. Ou seja, não nasceram, não foram contemporâneas da Segunda Guerra Mundial. Ou seja, todos os líderes que nos governam
nasceram dos anos 50 em diante. Sim. Há pouco citou em relação ao capitalismo. Para uma criança, entende, ele é um dado adquirido, porque vê o carro, vê a ponte, vê a central elétrica, porque não tem memória física sequer da pobreza. Sim. A minha questão é o seguinte: como é que conseguimos inverter isto no futuro? Como é que conseguimos implementar, entende, políticas que nos permitam evitar que o mal que se avizinha aconteça? Porque, no fundo, vamos discutir a história, e a história vai ser sempre uma arte póstuma. Sí, é moi interesante o que di fala da guerra, supoño, non? O capitalismo é unha civilización anti-guerra. Norman Angel, por exemplo, falaba de que o capitalismo son inimigos, levanse bastante mal. A xente pensa, non, o capitalismo gana moito. Non gana coa guerra, o capitalismo perde coa guerra. Perde coa guerra porque destrui capitais, destrui investimentos, perdense vidas humanas, sobre todo, ese é o principal, que se perden vidas humanas, normalmente non acaban en máis capitalismo, muitas veces non en menos, porque acaban normalmente en revoluções, acaban en moitos postos. Cuanto máis capitalismo, menos guerras. Iso, Ángel, non lle falta razón, ainda que tampouco vale de fer. É pensável a día de hoxe unha guerra entre España e Portugal? Por poder ser pensada, pode ser pensada, pero é unha cousa absurda. Hai tanta relaxado a día de hoxe. Teñen moitos amigos galegos, ou hai moitas, ou van comprar alá, ou os galegos veñen comprar cá, hai moita relación comercial, que empeza comercialmente, hai industrias portuguesas na Galiza, está Galp, están todas as empresas, hai empresas galegas ou españolas en Portugal. Se o Portugal bombardea a Galiza, vai bombardear empresas portuguesas. Tamén. Non é como antes, que estaba como máis fechado todo, se está tan interrelacionado, e iso que se debe ao comercio. Está todo interrelacionado. É unha guerra, arruína a un arruina a outro tamén, non hai ganancia na guerra, por eso o número de conflitos está a reducir no mundo. Entón creo que ese é o principal que hai que ensinarlle a crianza que ten a lado súa. Hai que ensinarlle estes valores, pero cuidado, hai que ensinarlle tamén que a riqueza se construiu e que o traballo do pai ou do avó fan que ele poda vivir mellor. Eso que ten que se trata, para explicarlle de onde ven, non que cae do ceo, non que lle trouxe o pai natal, que era socialdemócrata. O pai natal era un socialdemócrata. Son mellores os reis magos. Un brinquedo, non sei se aquí teñen a ironía que temos nós, supoño que sí, non? Que non é... Porque a xente, moita xente nova non entende as ironías, ese é o problema, que entende todo tal cual isto vai dicir. Eu estive a ver o livro, que não conhecia, embora conheça o seu pensamento, como estive a conversar consigo há bocado. Queria poder dizer umas palavras sobre, porque eu não vejo isso abordado no livro, sobre a questão da liberdade de circulação e a questão da imigração e como o Rothbard creio que mudou a sua visão ao longo da sua obra, porque eu creio que ele, no seu estágio já chamado paleo-libertário, paleo-conservador, evoluiu no seu pensamento. Eu lembro dele ter dito que tinha mudado de ideias quando pensou que a União Soviética tinha tentado mover pessoas de um lado para o outro para criar, no fundo, o homem soviético e desenraizado as suas nacionalidades. A cuestión da migración é unha das cuestións máis polémicas da escola, e o señor sabe que hai moitos bandos ao respecto. A ver, nunha sociedade hipotéticamente anarcocapitalista non hai problema de migración, porque cualquier migrante vai a unha propiedade privada e ali o aceptan ou non. O ir a unha propiedade privada a unhas comunidades que raman moita migración, pues, para traballar ou para vivir ali ou para poboar un sitio, e outras non gostan, por o motivo que sexa religioso, que queren que sean poucos, ou que sea. Pero o problema que se plantexa da migración é nunha sociedade con Estado. E é un problema causado polo propio Estado, non é porque establece fronteiras e normas así. Pues, claro, solucionado, sempre, cualquier solución que se dá sería unha solución estatista e cualquier solución que se dá será unha solución injusta. Cualquiera que poña, porque ao final se pondrá a vontade dunha parte das persoas sobre o resto. E seguramente cualquiera das dúas viola direitos de propiedade e viola direitos de movimento. Por exemplo, o Hopper, cando toca isto, dice, na migración, a cuestión que hai que determinar é as ruas, as prazas, as estradas, de quen son? Sí, pero o colectivo, é que aí está a cuestión que é o colectivo. Esas prazas, ruas, son da humanidade ou son dos portugueses? É que iso hai que definirlo. Non? Ou
dos portugueses ou é dos de Braga. O problema é que non hai unha definición clara. Se hubiera unha definición clara, que estas rúas son dos de Braga, os de Braga deciden quen entra aquí e quen non entra. Os de Guimarães, por exemplo, que non ven. Aí temos un exemplo. Pero se non hai unha definición de propiedade, cualquier migrante chega e usa, es de todos, pode dormir na rúa, pode usar espazos públicos, etc. O problema é que non se define eso. Como non está definido, cualquier solución que poña vai ser problemática. Por iso digo que cousas máis complicadas que hai. De feito, é un tema que divide os libertarios urbanos. Pero creo que por non está definido o que é a propiedade e a quen corresponde a propiedade. Entón, sempre é un fallo do Estado. Nun sistema así había verdade de migración, sí, e tampouco non habería, porque cada quen decidiría na súa zona se veñen ou non veñen ou quen tipo de personas veñen. Igual que nas súas casas. Uma nação é propriedade dos nacionais? Es que ese é o debate que é de Portugal as rúas, é de Europa, é de Braga, de quen é. É que iso non está definido, non está claro a quen corresponde ese tipo de espacio. Antes non había problema, porque se entendía que era dos próximos, porque non había movimento, porque había o movimento de xente moi grande, non? Entonces, claro, pasa un problema, e tamén, claro, o abaratamento do desplazamento das persoas é o que xenera problemas ou beneficios, porque aí está o debate da migración masiva. Porque é moi fácil moverse, e antes non era tan fácil que chegara unha persona de América aquí, nin daqui a lá, que non eran meses de viaxe, nin moi caro, non día por pouco dinheiro poñese en cualquier sitio do mundo. Entón é fácil de moverse. Tamén a nos vir acá ou portugueses ir a veces hai discusión, que veñen ali atascan todo. Porque hai días que sí que os días feriados iba ao revés. Os días feriados en Portugal atascan Vigo. Claro que van todos ali, porque ali está e ao revés. Os días feriados, como 25 de xullo, etc., van os galegos a Portugal. Tamén atascan a fortaleza de Vanessa do Miño. Claro, porque antes ese problema non había. Entonces, é onde empezamos os problemas deste tipo de cousas. Por eso, primeiro que habría que definir a quen corresponden esos espacios públicos. Porque os espacios privados xa sabemos. Na miña finca ou no meu local, para que quero eu. A este acto pode entrarse quen queira ou por convite. Aí está o debate. É un debate moi peliagudo, precisamente porque estamos sendo sobrepasados pola velocidade dos intercambios. Non hai unha resposta fácil a este tipo de tema. Repito, unha sociedade privada non tendría problema ningún. Unhas chamarían por xente, outros non. Um católico típico pode pensar que ser socialista que é a coisa mais cristã, não é? Que são os únicos que ajudam. Gostava também de lhe colocar uma questão sobre as corruptelas do capitalismo, nomeadamente as grandes fortunas, os oligopólios, que de algum modo julgo que acabam por depois até destruir um pouco, não é? O capitalismo, porque começam a não se reger pelas regras do capitalismo e até subvertê-las, quase se calhar até a pôr o Estado a trabalhar para si, não é? Se pudesse explicar um pouquinho o perigo dos monopólios, dos oligopólios, porque é que isto não é capitalismo? Obrigado. As teorías do oligopolio, monopolio ou prezo predatorio úsanse para atacar, digamos, o capitalismo. Os que Rothbard, por exemplo, un home economía de Estado, ou Dominique Armentano e outros teóricos que estudan este tema. Vamos a ver. Para min o oligopolio é causado polo Estado. A través das barreiras de entrada. A ver, por exemplo, imaginen que hai oligopolio dos telefones en España. Imaginemos que en España hai 4 ou 5 compañías de telefónica. Entre elas 5 poden pactar os precios. Aí estou de acordo. O lógico sería, entón, que eu vivo moi perto de Portugal, que contratar a Portugal Telecom. En que non lle deixa entrar a Portugal Telecom? O Estado? O Estado español. O normal, que se hai un cártel e os prezos suben, que eu contrate Portugal Telecom e que rompa o cártel. O cártel se pode facer porque non pode ser roto, porque o goberno dá licenzas de exploración. Eu non podo abrir un banco. Ainda tendo diñeiro, eu non podo abrir un banco. Pero ten moitas cosas que non podo abrir. Eu tampouco podo abrir unha telefónica. Tenho que pedir unha licenza. Non podo abrir unha emisora de radio. Non podo abrir un montón de cosas sin permiso do Estado. Entón, como o Estado restringe esos permisos, permite que exista o cártel. Porque o cártel entón non ten medo, sabe cuántos son e pode pactar. A parte que o cártel, estas cosas son moi difíciles de soster. Porque, supostamente, o capitalismo é predatorio, o lobo come a lobo.
E de repente todos se volven boiños e pactan uns cos outros. O sea, eu traballo mellor co señor e porque vou repartir nada co señor. As próprias guerras, não é? As guerras, há empresas a financiar guerras, mesmo porque não morrer. Pero as guerras que eu sepa non as falla o Corte Inglés. As guerras que as falla. Mas eu falava Lockheed Martin, essas todas. Lockheed Martin. Son empresas que traballan, son monopsonios, traballan exclusivamente para o Estado. Es que non só eso, cando aquí non é unha cousa de dar teoría do Estado, pero para mí as empresas son Estado, non están fora do Estado. Son Estado, igual que a banca para mí é Estado, non está fora do Estado. Porque a miña definición de Estado é máis ampliada que a normal. Eu vou falar de um livro, 1974, e eu acho que, felizmente, estamos caminhando direitinho para esse novo tipo de ditaduras. O ecrã são os telemóveis, a inteligência artificial, as falências dos Estados, Portugal, Espanha, todos os países da dívida gigante. E eu quero saber, realmente, eu tentei lutar contra isso, eu perdi a esperança, e eu acho que eu vejo o que está a se passar nesse momento, e eu acho que estamos direitinho nesse caminho todos, e pessoalmente eu acho que há nada para fazer. Você está lutando contra isso, e parabéns, mas eu vejo que estamos caminhando e é para isso. Eu quero saber o que você diz. A tecnoloxía ten dúas faces, ten dúas faces. Por un lado, esa tecnoloxía IA, etc., é a que permite que eu este cá. É dicir, se difundimos estas ideas é porque hai esta tecnoloxía. Entón, pero tamén está ao revés, tamén podemos ser rastreados ou controlados. Pero iso pasou con todas as tecnoloxías. A tecnoloxía é neutra, é o uso que se dá dela. Eu não estou a falar de tecnologia, eu acho que essas novas ditaduras do século XXI, estamos caminhando. Sim. Eu não estou a falar de tecnologia, eu acho que nesse momento estamos caminhando para a ditadura. Estou de acordo en parte. Pero tamén as formas modernas de reacción tamén confrontan a ditaduras. Por exemplo, o internet pode permitir comunicarnos persoas que antes estábamos soas. E comunicarnos, transmitir cousas, etc. Que sí que sirve para a ditadura. Pode haber a tentación do poder é ese, pero tamén, cuidado, tamén se genera o Mosca chamaba a defensa xurídica, que hai formas de contrarrestarlo tamén, porque hai que traballar. Eu, ao mellor, son moi optimista, pero eu estas cousas non as soñaba. Fai 25 ou 30 anos, cando empecé con isto, que me dicen que iba a vir a Portugal e topar un masache. E en Galiza éramos 3 ou 4 e falamos nun bar de churrasco. Era o libertario que había. E agora está chea, hai moita xente, temos cámaras, temos un montón de cousas, como non melloramos. Claro que pode ser revertido, pero tamén isto antes non había, o sea, non había unha conciencia elaborada deste tipo de ideas. Era intuitivo, de pequeno sabía que estaba mal, pero, por exemplo, non sabíamos elaborar os discursos, non sabíamos defendernos, non tiñamos libros, nós ya sabemos defendernos, temos argumentario, temos teóricos, xa saber, non é só o que nos digan na escola, non? Eu teño estudiantes meus que a veces cando discuten nas aulas, xa discuten sabendo. Xa non é só o que me parece a mí que meu pai facía, non, agora tal autor, tal, e tal cosa, xa podemos... E temos discursos elaborados en moitos temas. Iso é importante, sabemos defendernos tamén, e cada vez máis. O que eu penso é que em Portugal não há alguém que, por exemplo, como o Raio, que tem uma quantidade enorme de seguidores e consegue influenciar as pessoas explicando de forma fácil e compreensível fenómenos económicos complicados dentro da situação que está a acontecer. A ver, Raio sai pouco, porque Raio eu conozco de faz moitos anos. É unha persona que traballa moitísimo, non podo imaginar cuánto. Pero desde pequeno, moito, cando tiña 18 anos, cando conocín xa traballaba, estudaba, facía dúas carreiras a vez, estaba todo día estudando. Entón, hai que facer portugués así, e depois sai xos, e seguro que o sai. E seguro que o sai. Xa temos o Zuga TV, como que non temos cousas? E iso ata que aparezca algún, iso tamén é unha especie de casualidade. Aparece o Raio, cuidado, porque é unha cousa tamén un evento, se non aparece o Raio non hai ningún sustituto. Apareceu ele, pero non ten por que haber, se non está ele aparece outro. Non, hai que traballar e simplemente o que sexa, que a mellor está nesta sala, simplemente
que vexe que hai medios que pode ir para adiante e que pode ir para adiante. Cuidado, o traballo é dentro tamén. Non podemos decir, no, non aparece ningún rayo en Portugal, non aparece. No, hai que traballar!